exhibindo este aceno de bravura. Foi así como Paco Herrera viviu os derradeiros momentos da visita a Tenerife. Foi un gran exercicio de control do Celta. Comezou todo con este penalti de Pablo Sicilia a Alex López. Colleu a pelota tras horras e marcou. Minuto 13. Era o guión que desexaba o técnico do Celta. Meterlle nervos ao Tenerife. Un equipo ferido na clasificación. 4 xornadas e 4 derrotas. Media da primeira metade e co ritmo do encontro baixo control, o Celta mata o seu rival. Non hai fora de xogo. Marca Catalá. Lección de fútbol en Tenerife. A firmeza de atrás completouse coa pegada arriba. O Celta acomodouse durante a segunda metade. Baixou o ritmo. Quique de Lucas malgastou esta grande ocasión. E o Tenerife atopouse cun penalti que inventa o árbitro por man de Roberto Lago. Tiño o brazo pegado ao corpo. Lanza Comé e marra. Crise de resultados en Tenerife. Perigo técnico, Arconada. En Vigo, queden de novo con este aceno de Paco Herrera. Ele está creando un equipo con ambición, gañador. Na primeira división tamén